Bueno, agora vai comezar o coloquio. Cousas do directo. Como vedes, temos conosco tanto a Alex como a Patri. Xa sabedes que se alguén do público quere facer algunha pregunta, únicamente ten que levantar a man e, bueno, dicila en alto. Se non se escoita, achegareime e repetireina. Non sei se agora mesmo hai algunha pregunta. Antes de que Vicky proceda ás preguntas, quería lembrarvos de que este festival estáse facendo por un cumprimento continuo do protocolo. Entonces, lembramos que o uso da mascarilla é obrigatorio. Non o facemos só por nós, senón por a seguridade de todos. Así que, cando estedes aquí dentro, mantede a mascarilla sempre por encima da nariz e non a saquedes en ningún momento, vale? Grazas. E, bueno, xa que falaches, Patri, quero preguntarche en que te inspiraches para facer tanto a estrutura como a voz en off de Feitizo? Pois a verdade é que senteime durante varios días e dixen que é o que significa para min o Entroido. Como me sinto eu ante el? Todo o que escoitades, a verdade é que é o que eu sinto, é o que eu teño na cabeza cando empezo o Entroido. Basicamente eso. Con que momento, recordo ou sensacións te quedas de todo iso, de toda esa marabunta? Nesta tamén podes contestar ti, Alex. Pois a verdade é que con un momento que me quedo de postproducción, o sea, quedome con un momento no que non sabíamos ben como facelo, e Alex chamoume, estuvemos falando por videochamada, cuánto? Cerca de 4 horas? Por aí, máis ou menos. 3 horas e algo, en plan, pero a ver, ahora como solucionamos, porque non nos esperábamos a situación da pandemia. Entonces, tivemos que cambiar toda a estructura, todo o que íbamos a facer nun último momento. Esa reunión de 3 horas e pico, recordo, a teño metida na cabeza. Pa ben, porque conocímonos moito, e a verdade é que aí é cando empezou a funcionar o dúo Alex Patri. E ti, Alex, concordas, non? A ver, yo comentar lo que comentó Patri. Fue bastante complicado por el tema de la cuarentena y de hecho el vídeo cambió totalmente de rumbo, o sea, porque no teníamos pensado nada de eso y la idea era hacerlo, bueno, con otro tipo de cosas, pero claro, como vino el tema del COVID, pues no se pudo hacer. Y como dijo antes al principio de todo, pues una vez que acabó la cuarentena y que ya se podía ir más o menos saliendo con seguridad y todo, pues ya quedamos y ya le dimos la guindilla. E, bueno, agora vamos con fachucos, que Sí, neste caso, Alex, dobrete. Quero dicir, a verdade é que supoño que este entroido tivo que ser bonito, pero a vez moi diferente para ti, porque non o viviches doutro modo que non fose detrás da cámara, tanto en Oimbra como en Verín. Se me permitides, antes voume marchar, vale? Moitas grazas por vir. Contame, Alex. Pues sí, la verdad que cuando no estaba en Verín estaba en Oimbra y cuando a veces iba a Oimbra y tenía que volver para Verín para grabar unos planos, fue un poco locura, la verdad. Incluso en la cuarentena decidí también grabar unos planos, por ejemplo la careta del cigarrón, en cuanto a Feitizo y cuanto a Fachucos, pues sí, fue un poco difícil, aunque la idea, en vez de como Feitizo, la idea ya estaba focalizada en hacerlo todo en los 3 días y salió como lo teníamos pensado y quedamos muy contentos, tanto Boris como yo, con el resultado y bueno, espero que os haya gustado y la verdad que mejor no pudo haber sido. Ademais, teño entendido que gravar o lume é bastante difícil por luz, contrastes e incluso en postproducción. Contame un pouquiño como foi esa marabunta tamén. Sí, la verdad que, claro, yo nunca había ido a ese Entroido. Sí que me dijeron que era una pasada y pude comprobar que era impresionante porque, como dices tú, lo del fuego es muy difícil de controlar porque te sube la luz, después te baja, después ves una llama enorme que dices tú, a ver, tengo que controlar esto ahora. Y también otro dato es que la chaqueta, bueno, ya como visteis, la paja soltaba cenizas, la chaqueta, bueno, non había chaqueta despois. Non hai chaqueta? Non. Xa non hai. Todo quemado. Pois moitísimas gracias, Alex. Nada, a ti. Moitísimas gracias a vos e recordade que, bueno, para sair temos que facelo de modo ordenado, tedes que esperar nos vosos asientos a que veña un acomodador, e, bueno, saindo un, por medidas de seguridade. Tamén recordade que a saída hai unha urna á dereita onde podedes votar polas curtas que máis vos gustaron. Un sería a mínima,
5 sería a máxima, así que pensade ben neste ratiño e moitas grazas por vir. Gracias.
xa, pero abreo para nós. Hola, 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 está entrando sonido. Xa se me escoita cando queiras. Boas tardes, meu nome é Patricio Porto, encontrome aquí no auditorio. Acaba de rematar a proxección de Outra Mirada e vamos a ir a falar ca xente para ver que lle pareceu e que lle parece o festival. Hola, chicos. Podedes falar comigo? Veña, temos un par de vergonzosos por aquí, de verdad. Que te pareceu a proxección? Pois bastante ben. Foi moi variada, non me esperaba tanta calidad nalgúns deles, a verdade. Foi bastante ben. Que te parece que se sigan facendo este tipo de iniciativas a pesares da situación sanitaria na que estamos? Ben, eu penso que todo o cultural, sempre dentro das medidas necesarias, é que se teñen que fazer sí ou sí, eu creo que para adiante. Eu creo que tanto como se fixe aquí hoxe, como temos visto en outros aspectos en outros eventos, eu creo que así a verdade está moi ben controlado. Ahora que me falas ti da seguridade, que te pareceu? Como te sentiches aí dentro? Senticheste realmente seguro? Ben, sí, eu a verdade pensaba que iba a haber bastante máis xente dentro, pero sí, os huecos entre asientos, tanto dentro, a esperar, a higiene das maus e todo eso, pareceme moi ben organizado e a verdade que sentime ben e cómodo. Perfecto, pois nada, moitas gracias por falar con nós. Antes de seguir entrevistando a xente, vos enseñar unha cousa, vide comigo. Este ano, unha das novidades é que temos unha food truck que fai unhas hamburguesas que están impresionantes. E ademais ten cerveza fresquiña e outros refrescos, o sea que... Alberto, me pones unha cerveza? Como podedes ver, hai varias hamburguesas, está me dando sol de frente, pero creo que me vedes ben. Alberto, cuéntanos, como es estar por este festival? ¿Qué te parece? Pues bien, la verdad es que está bastante bien, es bastante curioso y yo pienso que está bastante bien. Perfecto. Pues nada, ya sabéis, venid a ver a Alberto, que os va a poner unas cervezas que están fresquísimas. Creo que antes vi por aquí a unos directores, pero ahora no sé si están. No, pero vamos a entrevistar por aquí. Hola, podemos falar con vos? Veña. Que te pareceu a proxección? A proxección, a verdade que me gustou bastante, foi algo diferente de ver, xa é algo que, bueno, que necesita Verín, algo de máis de cultura, necesita estas pequenas cousas de ir cambiando, de, bueno, intentar que a xente, incluso xoven, que veu bastante por aquí, que, bueno, que se vaya animando a este tipo de cousas, e, bueno, eu vexo que é unha opción moi boa esta, para tirar da xente de aquí da localidade. Senticheste seguro dentro? Co Sí, protocolo que activamos? Sí, porque a separación de entre butaca e butaca era moi amplia, eu creo que tiña unha separación que a seguinte persona... De 3 butacas. 4 butacas incluso a miña. E para esperar sempre se cumplía os 2 metros, sempre tiñan mascarilla, o sea que por eso genial. Perfecto, pues nada, moitísimas grazas por falar con nós. A vos, veña. Ademais, esta tarde non se acabou toda a cultura. Quedan 2 proxeccións e unha actividade moi interesante, a actividade paralela con Playdoc, o festival invitado, que é ás 8:30, o sea que se non tedes a entrada, estades a tempo de vir aquí. Perdona, podo falar con vos? Veña, ven aquí comigo. Que te pareceu a proxección? A verdade é que me gustou un montón. Gustoume moito a variedade que había como dentro de cada culta. Sentime moi representada cas do Entroido, lóxicamente, pero gustaron un montón. De feito, estábamos ahora recordando de que ia cada unha. Cal foi a que máis te gustou?
hasta de feitizo, porque, a ver, xa é oír o sonido das chocas, ver o cigarrón, ver as nenas, Dios, hai uns planos dunhas nenas preciosas que me gustou un montón, que é como esa imaxe moito máis tierna, gustoume un montón esa, gustoume un montón o de Fachucos, do Indra, porque non coñezo o entorno do Indra, e logo de Sumatra, pareceume moi interesante a visión que dá. Entonces despertou as ganas do entroido ou non? Hombre, o sea, que non Ou xa estaba? morren, Xa non estaba. morren, claro. Perfecto. Sentichaste segura dentro? Sí, a verdade é que sí, todo super organizado, o sea, está moi ben explicado, co vídeo do principio e todo eso, sí, sentime totalmente segura. Perfecto, pois nada, moitas gracias por falar con nós. Gracias a vos. Non sei se aínda o pillaremos, pero vamos a entrar a ver se Pepe aínda está desinfectando. Mira, antes de entrar temos aquí o programador. Gonzalo, ven para aquí, por favor. Contame, que che parece o festival? Mal programado. Mal programado, verdad? Mal programado. Porque ti que eras? Lo del becario, estoy en la puerta. El becario, ¿no? Estoy en la puerta, cuando puedo no traigo algo. Está aquí con nos Gonzalo, que é o programador do festival. Contanos, como foi organizar todo isto? Pues un poco como cada año, facemos un traballo de selección durante meses, filtramos as pezas, vemos despois junto con Carlos, o director do festival, decidimos un pouco en función da calidade, en función tamén un pouco do que pensamos que pode funcionar mellor en Verín. Bueno, é un traballo así un pouco de compensación, de balanceo. Este ano comentounos xa bastante xente que como o nivel había subido moitísimo, como que lle habían gustado moito. Bueno, Que diferencia crees que hai entre outros anos? Non sei, supoño que será un pouco a substitutividade de cada un, é dicir, en realidad este ano hubo un problema ya que con todo o tema da pandemia hubo moitísimas menos producións, entón había menos traballos feitos, entón foi máis difícil atopar cousas, non direi boas, pero sí que se asusten un pouco que estamos buscando a liña artística do festival. Entón non sei, supoño que igual pues, este año a xente lle cuadrou, que disfrutou máis, ou que da experiencia de ter vido bonitos anos o festival xa se está un pouco acostumbrando a ver outro tipo de cinema, de curtas e demais, non sei. Hai 4 categorías. Sí. Cal é a que che parece máis difícil de seleccionar? En realidad todas teñen o seu punto, ¿no? Porque hai que asustarse aos criterios. Igual a máis complexa, que igual tamén para o público é a máis extraña, pode ser outra mirada, porque é un pouco cruz entre pezas que son un pouco máis experimentais ou de narrativas menos convencionais, e tamén pois se meten aí temas que teñen que ver un pouco co antroido ou co ritos e demais. Entón é unha sección igual máis ecléctica, igual un poquinho máis, sí, igual máis complexa de que teña sentido as propias sesións. Organizar un festival en plena emerxencia sanitaria ten que ser unha loucura. Bueno, que foi o que máis difícil che pareceu? Bueno, en realidade eu non organizo, como sabes, Sí. Entón, o meu traballo en realidade pois non disto moito de outros anos, máis como che comentaba que, bueno, había moitos menos traballos, eu solía viaxar a festivais buscando tamén obras e máis, este ano non se pode facer nada disto. Supoño que tanto Pello como Carlos como Jorge, o que a sensación sistemática de que igual non se pode facer. Claro, eu o vivía, pero claro, con a distancia, non, de que non sufría dun xeito tan como eles, pero bueno, non é o máis a tal. Pero bueno, sempre quisimos tirar para diante. Carlos tiña moi claro que non tiña sentido facelo online, eu estou de acordo con ele, decir, o festival o que ten sentido é que a xente veña, nos vexamos. Yo disfrute. Claro, que sexa máis unha festa. E, bueno, que se vexan as películas en pantalla grande, non na casa, no ordenador. Non ten tanto sentido. Perfecto. No, para ordenar, xa vexo eu, vou vir aquí e tomar unhas cañitas e tal. Sí, verdad? A food truck está moi ben, a que sí? Coméntalle aquí a xente que nos está vendo. Que lle comente que, como a food truck? Sí. Pois é un carro aí posto. No, que si che gusta o que sirve ou non. Bueno, sí, a ver, pois hai fame uns bocadillos, unhas hamburguesas tamén. Perfecto. Sobre todo as cervezas, eso funciona Están ben. fresquiñas, verdad? Escoitei entre os técnicos que algunha que outra vai caendo. Perfecto. Para eso están, non? Pois está, sí. Perfecto. Vete targar o home, hai que consumirlle para que gane un pouco. Iso Para a é. gasolina que está cara. Pois nada, vamos a ir a falar cos directores. Hola. A que me dices unhas palabriñas? Sí, se queres chegar, se digo, non teño problema. Que che parece que se sigan facendo este tipo de iniciativas aínda que estemos nesta situación? Eu penso que é esencial para que a roda siga xirando, non? Porque si se para, creo que é moito máis difícil, non? Comezar de novo a
a pois, levar proxectos como estes e sempre ten que ter pois, unha continuidade, non? Penso que é esencial e que a xente da organización sempre ten que traballar moito máis, pero que a xente tamén o agradece, non? Porque nestes tempos poder ter un festival como este en Verín creo que é un punto moi a favor. Santi, ti eres director, contalles un pouco de que vai a túa curtametraxe. Bueno, a miña curtametraxe pois, vai sobre unha mariscadora que se chama Filucha e que basicamente nos conta un pouco as súas vivencias, non? Dende que era nena, como foi a súa vida traballando no mar de mariscadora e bueno, contanos un pouco a evolución que sufriu todo o mundo do marisqueo e bueno, fainos unha reflexión, non? Sobre a dureza da vida de mariscadora, pero tamén a liberdade que sentía ela traballando no mar. Cal foi a reflexión que la fixo que máis te impactou? Pois o tema da liberdade, porque eu non o contemplaba como eso, non? Ves un traballo que é de moito esforzo, é moi duro, eu pensei que eles sentirían como pois eso, unha presión moi grande por ter que traballar no mar, traballo duro, metidos na auga, frío, tal. Ela sempre non remarca moito o tema da liberdade que sentía por non ter un xefe ao que rendir contas, non? E que ela pois, administraba máis ou menos o seu tempo. Tiña pois, os horarios da marea, que cando ela tiña que sair e tal, pero que era un período corto de tempo, no que nese traballo moi esforzado, unhas horas moi esforzadas, pero que despois tiña moito tempo para desenrolar un pouco a súa vida como quería. Genial. Dille unhas palabras á xente que nos está vendo para que veña aquí. Que é o que tú lle dirías? Pois eu penso que hai que vir o FIC Verín porque bueno, en realidade vaste sorprender por o tipo de curtametraxes que hai moita variedade, moi interesantes, e que te va a sorprender, porque ao final o mellor dun festival é que tes moitas cousas que ver, moi variadas, e non che vas a aburrir nin de broma. Vas a pasar un tempo moi bo, e tamén aprendendo moito de cine. Bueno, Santi, moitísimas gracias por atendernos. Gracias. Carmen, temos aquí unha das persoas de bonos. Contame, ti tes un bono para toda a semana. Cal foi o día que máis te gustou por agora? Pois o primeiro e o segundo. Por que? Gustaronme moitísimos cortos, ademais me parecía que tiña moita mensaxe. Entón, o que pasa é que quizás me quede un poquinho o de facer un pouco máis de coloque, pero somos demasiado calados espectadores, non decimos nada. Pasa un pouco como nas clases, ¿no? Cando preguntas, a ver, alguén ten algunha dúbida? E naide sabe. Ao final, sí. Aí está. Vale, deixo vos que vou para dentro. Perfecto. Gracias. Vamos a ver se collemos algunha... Hola, podemos falar con vos? Voume dar a volta para que non se me enrede o micro. Que queres? Ti tes bono. Sí. E levas víndola ao longo de toda a semana. Sí. Que lle dirías a alguén que nos está vendo para que viñera aquí? É que non o entendo porque non veño. É unha experiencia fantástica. A mí me encanta. É que non sei como explicarlo. Non o entendo porque a xente non pode vir. Porque é algo que non ves en un sitio como Verín. Non o sei. Realmente sínteste segura estando dentro? Sí. En cuanto a COVID? Sí, sí. Perfecto. Prefiero esto que non un bar. Que creo que un bar que hai máis relación e hai máis esto, ¿no? Por o de agora, cal foi o día que máis te gustou? Ai, non me pongas en eso. A ver, sin decir nomes, de sesións en concreto. A mí es que hai algunas que me gustan mucho. La de Horizontes me gusta mucho. Luego, este año creo que hay más nivel, que conste que ya llevo viniendo los 5 años, entonces... Xa non é a primeira vez que non lo comentan, por que notades, a que é debido ese aumento do nivel? Creo, claro, a primeira vez porque tampouco sabes moi ben ni como son os cortos e tal, pero despois, claro, te vas facendo, bueno, pues unos son de animación e tal, outros en blanco e negro, outros tal, e entonces ahora xa vas entendendo un pouco máis, quero dicir, conoces. O sea, que vir o FIC é unha carreira de fondo, cada ano que ves, gustache máis. Sí, a mí. Perfecto, pois nada, moitísimas grazas por atendernos. Vale. Vamos a ir a donde Jacobo,
que está aquí dando paso. Jacobo, ven por aquí. A ver, decía aquí, tengo que dar paso. A ver, dígame. A ver, explícame como repartides a xente. Un momentiño, por favor. Así. Van entrando de un en un. Os que teñen bono, recollen o seu bono, pode pasar. E despois o que facemos é pasan por desinfección, por chamalo desa forma, maus e pés, e despois un dos nosos compañeiros acompáñao hasta a súa butaca. Por que tardamos tanto entre sesión e sesión? Que é o que se fai? Porque temos un protocolo que xunto co equipo de dirección, a Protección Civil e o Concello, pois, para que todo a actividade do FIC sexa segura e que todos podamos disfrutar das Pepe o curtas. encargado, non? É como unha... Efectivamente, Pepe, ao finalizar cada sesión, o que fai é desinfectar a sala para que a seguinte sesión se podía disfrutar con toda a seguridade para que a xente de Verín e da comarca se podía chegar a ver as curtas. Perfecto. Vamos a ir a falar con máis directores que están por aquí. Ven por aquí conmigo. Non, estás acostumbrada ás cámaras a que che fagas as xogarretas, non? Xa non é a primeira. Contame, que che parece que se sigan facendo iniciativas así a pesar da situación sanitaria na que estamos? Hombre, pues me parece incluso más importante hacerlo ahora que en cualquier otro momento. Siempre que, no sé, hay momentos así difíciles, la cultura es como un refugio, por lo menos para mí, es así, y poder venir a este tipo de eventos me parece muy enriquecedor en todos los sentidos. Dena, tú eres directora, cuéntanos un poco de qué va tu cortometraje. Bueno, es mi primer cortometraje y es un corto documental bueno, es un poco difícil de explicarlo, pero hablo de un poco de la separación que tenemos muchos jóvenes con las ciudades donde vivimos, no nos sentimos arraigados a la tierra en la que nacimos y buscamos incluso ir hacia lo rural porque yo creo que ahí nos sentimos más arropados, es una sociedad distinta. Bueno, habla un poco de eso. Perfecto. Nos comentan que este año hay como un nivel más elevado. ¿Tú crees que realmente se debe a que a la cultura hay que acostumbrarse y cada vez que cuanto más consumes, más lo entiendes, o realmente tiene algo que ver con la organización? Bueno, no sé, yo creo que puede venir de las dos partes, ¿no? Una cosa es también, pues, el nivel va creciendo porque vas viendo, no sé, cosas nuevas y vas experimentando. También la organización, claro. ¿Tú crees que este tipo de cine, el que vemos aquí, es algo que se puede ver fuera? Fuera de festivales. Yo creo que sí. Quiero decir que sí que podría ser consumido por un público normal, que no está acostumbrado a este tipo de festivales, pero muchas veces yo creo que es el miedo, ¿no? Festival, cosas raras, no sé, yo creo que es una forma de consumir cine para mí muy asequible, son cortos, no sé, a mí me gusta mucho. Perfecto. Pero bueno, eso, yo creo que la gente está deshabituada y cree que... Pues nada, muchísimas gracias y te dejamos entrar en la sesión. Vale, gracias. Isto é todo, a sesión está a piques de comezar, así que nada, lembrarvos que o festival estamos esperando cas mans abertas, que estou moi seguro que tedes unha food truck na que disfrutar durante sesión e sesión. Espera, creo que está por aquí Diego Lourenzo, vamos a falar con él. Diego, podes falar comigo? Veña, non me fagas isto, que están te vendo na Plaza García Barbón. Non me podes decir que non. Contame, que che parece que se fagan este tipo de iniciativas en Verín? E ademais na situación sanitaria na que estamos. Bueno, creo que xa o dixen o sábado despois da gala inaugurar que me parece un verdadeiro exercicio de resistencia, non? Decíamos en reiteradas ocasións que a cultura pois non pode parar, non? E a pesar da situación que vivimos, estamos ante un festival que conta con todas as medidas de seguridade, non? Todo o tema de mascarillas, desinfectantes, as distancias de seguridade, polo tanto estamos ante un festival seguro e un festival que aposta sobre todo por a cultura. Recordemos que a quinta edición, pois nun concello pequeno, ter iniciativas culturais destas características, pois creo que enriquecen e que sitúan a Verín no mapa, ese é o objetivo principal. Diego, cal foi a sesión que máis te gustou? Porque levas vindo largo de toda a semana. Non me vou a posicionar. Bueno, non me vou a posicionar. Naide se queremos ya, eu xa fixen esta pregunta non sei cantas veces, pero naide me... Non me vou a...
Que lle dirías a alguén que nos está vendo na Plaza García Barbón ou por YouTube para que viñera? Bueno, pois que quedan, se non me equivoco, xoves, venres, sábado e domingo. Quedan 4 días nos que aínda poden disfrutar dun montón de traballo cultural, ademais de curtas de moitísimo nivel. Recordemos que moitas das curtas de edicións pasadas foron premiadas noutros festivais, o que tamén dá pois, para asegurar a calidade do noso e que, polo tanto, veñan, porque ter unha iniciativa cultural e unha peza como é o FIC de Verín nunha vila como a nosa é tremendamente importante. Perfecto, pois nada, deixámoste descansar. Xa non aborrades máis. Non, perfecto. Vamos a entrar, porque creo que xa está comezando a sesión. Si, eso despedimos desde... Perfecto. Pois nada, moitísimas grazas por vernos, agardámosvos aquí no festival e deixámosvos disfrutar da sesión. No, no, no. No. Ahora. No. ¿Qué hacéis con directores? Hay 3. ¿Los metéis por escenario o salen desde patio? Pregúnteselo.
e benvidos. Nesta sesión temos algo un pouco inusual. Temos nada máis e nada menos que a 3 directores connosco. Temos por unha parte a Noemi Chantada, temos por outra a Tono e temos por outra a Santi. Entón, por favor, gustaríame que subisen aquí para poder presentar eles mesmos as súas curtas. Un aplauso, por favor. Noemi, teño o teu micro. Sí, pois, bueno, eu presento Filucha de Taramancos, que é un proxecto que surdiu, non, de coñecer a unha mariscadora que estuvo toda a súa vida traballando no mar, na ría de Noia e tal, e que nos conta un pouco a súa experiencia vital, non, e como foi evolucionando tanto a vida no mar, non, como o traballo, e que, bueno, fai unha reflexión sobre esa vida e como ve a vida do mar e a dureza que ten, pero tamén a liberdade que lle ofrecía na súa vida. Moi ben, Tono, ti? Bueno, eu son, gracias por vir, son Tono Mejuto, a miña curta é Unidade Veciñal, penso que é a última no programa. Nada, moi sinxela, así de unha forma moi sinxela, digamos, como contar a vida dun edificio de vivenda social dos anos 60 a través como do corte da súa sección, ¿no? Como unha especie de, para entendernos, de Rúa del Percebe, digamos, cinematografiada, ¿no? Noemi, contanos un pouquiño ti tamén, por favor. Hola, eu son Noemi Chantada, presento Xoves de Comadres. Bueno, que menos que explicar aquí en Verín que non ten nada que ver co carnaval. Chameilla así porque, bueno, a sensación que eu quería transmitir de comadres era un pouco esta imaxe que eu tiña de sororidade, de mulleres que se axudan e se coidan, porque a curta vai un pouco diso, do mundo do coidado, que un mundo que me explicaba a miña nai, que traballou sempre de coidadora, eu quería transmitir un pouco destas cousas que me contaba á pantalla. Pois moitas grazas aos 3 por estar aquí. A vos, desfrutade das curtas e vémonos posteriormente no coloquio.